Bueno, moi boas tardes a todas e todos. O meu agradecemento á Academia, que a través do meu compañeiro e amigo Ramón Villares pois convidoume a tomar parte nesta mesa redonda que alargada. Tamén, por suposto, o presidente da institución, non? Bueno, a ver, eu creo que vou a ser a rara avis neste serie de palestras ou de intervencións, porque o enfoque pois é diferente, pero que, bueno, que creo que é necesario, non? Porque a todas estas figuras que estamos a mencionar, a todos os componentes dese éxodo extraordinario que foi o exilio, que no concreto caso de México foi tan importante para o país, pois tamén é importante ver esa perspectiva mexicana de por que México, que pasaba en México e por que as cousas pois foron con luces e con sombras, como sempre, pois como foron, non? Así que para comprender ese México que chegou Florencio, pois creo que non se pode prescindir dunha serie de comentarios que son as notas que traio aquí conmigo, porque este país foi por dereito propio o primeiro país dos destinos americanos do exilio, non só polo volume numérico, tanto de españois e polo que temos estudiado a través do repertorio do exilio galego feito no Consello tamén galego. Numéricamente, os galegos foron, aínda que sean máis famosos os exiliados de Argentina, etc., pero foron moitos máis a México que a outros lugares. Pero tamén foi o primeiro país en adoptar unha política oficial respecto da cuestión dos refuxiados. Isto hai que inserilo nun panorama latinoamericano xeral, non? Nesas datas, donde, por efectos da crise do 29, pois, en América Latina coexistían unha serie de reximes políticos de moi distinto signo, non? Mentras que nos anos 30 hai ensaios de carácter totalmente conservador e incluso totalitarios, influídos polos totalitarismos que entón invadían Europa. Por outro lado, había experiencias de carácter frente populista inspiradas ou que tiñan na República Española un bo espello no que mirarse, non? Isto fixo que as respostas cara á recepción dos exiliados fose, o grau de resposta, digamos, desde o punto de vista oficial, fose distinto, non? Cando, sobre todo a partir de 1939, empezan as presións do goberno francés para... mellor así, non? Do goberno francés para bueno, pois para non, pero que se non queda así como un pouco ai, pero que molesto. Bueno, para as presións do SERE por evacuar a gran cantidade de exiliados de Francia, empeza a verse cales son os intereses puntuais dos gobernos latinoamericanos para recibir pois refuxiados e facer frente pois á situación do problema español. Agás no caso de México, a bastante distancia o de Chile, que mencionabas hai un momento, e por razóns moi diferentes desde o punto de vista ideolóxico da República Dominicana, que tamén recibiu, a pesar do dictador Trujillo, un contingente notable de exiliados, e de outros países que adoptaron políticas concretas en momentos concretos, como Venezuela, Colombia e Ecuador. Houbo outros os que chegaron sin que mediasen iniciativas de carácter institucional. Pero o caso de México foi, como digo, excepcional e radicalmente distinto, non? Porque a política solidaria do presidente Cárdenas, do presidente do político e militar Lázaro Cárdenas, fixo que a meirande dos exiliados, a meirande parte dos exiliados, elixira este país, incluso aqueles que primeiro foran a outro, pero que a súa grande, o seu gran horizonte era chegar a México.
México xa fora solidario ca Segunda República, o sea, xa fora solidario co bando republicano, digamos, durante a propia contenda civil, ¿no? Esta solidaridade explícase tamén por unha serie de razóns de política interna, non? De política interna mexicana. Cárdenas navegaba en augas procelosas para manter o seu nacionalismo, o seu novo nacionalismo revolucionario, facendo unhas profundísimas reformas de moi variado tipo no país, e polo tanto tiña que contrarrestar as posicións máis reaccionarias e segundo, por un lado, por unha banda, pero por outro lado necesitaba tamén atraer a esquerda radical mexicana o seu carón para, bueno, lograr os apoios necesarios na gobernabilidade do país. Isto é o que moitos historiadores mexicanos chamaron o sentido práctico de Cárdenas, que non está reñido para nada ca súa posición institucional e persoal, que non deixou lugar a dúbidas cando levantou a súa voz na añeja Sociedade de Nacións en 1937, a través dos seus representantes reclamando con urxencia o apoio internacional á República Española, como non lle temblou tampouco a man para ordenar un envío de armamento que non era o máis moderno nin o mellor, pero bueno, ca mellor vontade, no? E que en 1937, un momento tan temprano, xa abriu as portas á chegada dos primeiros refuxiados, en este caso máis de 400 nenos e nenas que foron os chamados niños de Morelia. No? Hai menos dun mes que estiven en Morelia, no? E aínda quedan niños de Morelia, moi maiores, 98, 99 anos. Teño un colega na Universidade Michoacana, un coruñés, por certo, que, bueno, de tanto en tanto ocúpase de ver cantos niños de Morelia van quedando, non? Porque polo feito biolóxico, non? E o que me comentou desta volta é que dos moi poucos que xa quedan, 2, 3... aínda que fun nun taxi que era dun fillo dun niño de Morelia, tamén. Así que son casualidades que ocurren, non? Pero que moitos deles acabaron precisamente con problemas mentais, non? Un final tráxico para uns nenos que tiveron un comenzo tamén moi tráxico, non? Bueno, nese mesmo ano 37 garantizou o goberno mexicano axuda a outros posibles refuxiados despois destas primeira experiencia con nenos, e no ano seguinte, no ano 38, creou a Casa de España, convertida despois en Colegio de México, institución académica a máis prestixiosa do país, que todavía existe hoxe, para que un nutrido grupo de intelectuais españois continuasen ali desenvolvendo a súa actividade e a súa tarefa, non? Cárdenas era tamén consciente en unha contradición só aparente, que era capaz de defender ese nacionalismo revolucionario frente a unha apertura cara fora, frente a un cosmopolitismo, universalismo, e que a captación destes intelectuais españois era redituable para a situación académica de México en ese momento. Moi pouco antes da guerra, en febreiro do fin da guerra, en febreiro do ano 39, Cárdenas mandaballe o embaixador de México en España unha carta na que, como que foi publicada por Elixio Villaverde hai tempo, na que se dice que, bueno,
he acordado que el Comité de Auxilios Pro España esté remitiéndole a usted en efectivo las cantidades que debe de ir reuniendo para proporcionar auxilio en alimentos, etcétera, etcétera. La campaña que ha tenido que sostener, ya dando por perdida a guerra, el gobierno republicano es muy intensa y ha servido para demostrar a los países del mundo de lo que es capaz el pueblo español cuando defiende una noble causa. Es decir, que Cárdenas seguía de maneira continuada a evolución da guerra e, de feito, empezou a artellar o plan de recepción de refuxiados antes de que esta rematase. Bueno, xa foron mencionados aquí como se foron xestando as famosas expedicións desde os portos franceses. Frecuentemente olvídase que foi o Flandre o primeiro buque que realmente saleu de Saint-Nazaire, non? Pero logo os míticos tantas veces nomeados aquí Sinai, Ipanema, que foi precisamente o de Florencio, o Mexique, foron trasladando, a parte de outros máis pequenos, a refuxiados peninsulares que, segundo algunhas estimacións, chegaron a ser 25.000. Entre 20 e 25.000, segundo as estimacións de os distintos estudiosos, no? da cuantificación, digamos. No? Os encargados, evidentemente, desde o punto de vista da organización de organizar esa chegada masiva dos exiliados a México, foron os SERE, a súa filial mexicana, a CETARE, o Comité Técnico de Axuda aos refuxiados, e máis adiante a JARE, non? Pero houbo outras organizacións como a mexicana e dirixida e promovida pola esposa de Lázaro Cárdenas, non? O Comité de Axuda a la Ayuda de los Niños del Pueblo Español, non? Con, bueno, en colaboración co Comité Iberoamericano con sede en Barcelona, fixeron unha grande labor. No que respecta da relación dos funcionarios mexicanos co SERE, os representantes seleccionaban e depuraban esas listas que acabas de comentar, non? En función dos seus intereses, das necesidades e de criterios elaborados por persoas de confianza do propio presidente mexicano, non? Non era tanto unha criba de carácter político a que impuñan os mexicanos, sino tamén de pensar onde podían inserir pois a aqueles que se subían aos barcos para que non fosen unha carga para o país, non? Ten habido moita controversia en torno a isto. Eu recordo que Elixo, que tantas veces pateou as casas dos exiliados, dos que quedaban, dos exiliados mexicanos, decía que non había un consenso total, non, respecto de os interrogatorios, o sea, o matiz que tiñan os interrogatorios dos funcionarios mexicanos que estaban nos peiraos franceses, non? Pero, bueno, o caso é que no caso do Ipanema xa se dixo, non, que o labor das confederadas dos Estados Unidos foi fundamental para, bueno, paliar ás veces o que decían algúns, non, algúns destes de que había unha certa manipulación procomunista ou negrinista que do SERE, porque fora creada precisamente esta institución polo goberno de Negrín, non? Tuvo a súa contraparte a organización que foi froito de rexeitamento por parte de Indalecio Prieto o goberno de Negrín, non? Que creou a súa propia organización, a JARE. Non vou contar aquí o de Tesoro, do Iate, do Vita, etcétera, pero, bueno, aí o que estaba claro era que
as posicións políticas estaban rotas, claramente escindidas, non? Incluso coinciden nun barco de volta e non se falan Prieto e Negrín en ningún momento, non? Hai cartas moi duras, moi tensas entre elas, pero esta ruptura, digamos, de as febles instituciones da posguerra inmediata traducíronse tamén no exilio. O exilio tamén quedou escindido. O exilio, isto o contan sobre todo as fillas e fillos de moitos exiliados que lonxe de pensar que foi un grupo absolutamente unitario, bueno, foi no ás veces porque tiñan un obxectivo común que era voltar a unha España libre, non? E tiñan un enemigo común que era Franco, pero dentro do exilio había matices de diferencias sociais, de diferencias económicas e de diferencias políticas, ás veces moi severas, non? En agosto de 1940, ante o peligro da invasión nazi de Francia, o goberno mexicano asinou co francés un convenio hispano-mexicano polo que Francia se comprometía a alongar un pouco máis o tempo do exilio para que puidesen ser embarcados cara a México, decían, con la simple formalidad de que expresen libremente su solicitud al beneficio que les ofrece un país amigo en nombre de la más alta comprensión humana. Isidoro Fabela, un diplomático mexicano, xogou un importantísimo papel na firma de este convenio, pese ás reticencias do propio Mariscal Petén, e para ilustrar isto, nada máis que as instrucciones que o propio Cárdenas lle deu a seu embajador en Francia, o embajador de México en Francia, neses momentos. Con carácter urgente, manifieste usted al gobierno francés que México está dispuesto a acoger a todos los refugiados de ambos sexos residentes en Francia. Si el gobierno francés acepta, expresará usted que desde el momento de su aceptación todos los refugiados españoles quedarán bajo protección del pabellón mexicano. Estas eran as intencións. Estas foron as realidades. Efectivamente, embarcaron moitos cara a México, pero durante moito tempo pois houbo un certo mito na historiografía, quero decir, a hora de analizar a recepción en México dos exiliados, un certo mito de que todo foran rosas. Non rosas para os exiliados, que xa non sabemos que non o foron, o sea que foron durísimos os caminos e as penurias que tiveron que pasar. Pero rosas sí, parecía que no sentido de que todos os mexicanos estaban encantados de que chegaran os refugiados españois, non? A posición institucional de Cárdenas, de brazos e portas abertas, de certos sectores, sí que foi real, pero non toda a sociedade mexicana nin a opinión pública decía o mismo. O propio Delgado Gurriarán lembrou co paso do tempo e dixo que na prensa mexicana publicábanse moitos artigos nos que venían dicindo que viñamos a sacarlles o pan aos trabajadores mexicanos, o sea que había posicións contrapostas neste sentido. Clara Lida, unha das grandes historiadoras mexicanas e investigadora do tema do exilio, distingue distintas posicións que, o meu ver, son sumamente clarificadoras. Dice Lida: simpatía desde los medios gubernamentales e intelectuales, ambivalencia desde los núcleos obreros, reacción desde la derecha anticardenista, expectación desde las élites criollas, etnofobia desde los sectores nacionalistas radicales y suspicacia por parte de los antiguos residentes españoles. Efectivamente, si nos paramos a ver, a diseccionar por que a miña colega mexicana di isto, pois efectivamente a dereita mexicana opoñíase con forza ao proxecto cardenista e levaba campañas de prensa para atemorizar a población, pois como cos mesmos
usos e termos que se facían en España, que vienen las hordas rojas, ¿no? E incluso no que son as constantes relecturas da historia, utilizaron un rancio nacionalismo as élites máis conservadoras, que parece unha contradición, que rechazaba todo o español como resposta á barbarie da conquista. Veñen hordas como las que vinieron en la conquista. Un despropósito. De similitudes nese sentido. Logo estaba o oportunismo da colonia española por extensión, que nos leva tamén a unha reflexión sobre o caso galego, non? Os vellos residentes que chegaran a México por razóns de tipo económica e que a verdade que estaban, se non próximos ás dereitas, casi diría que, vamos, a falange facía verdadeiras reclutas, non? Entre os descendentes destes vellos residentes. E desto xa foron advertidos, non recordo agora de quen é a testemunha, pero os refugiados nos mismos barcos que viñan, que lles decían, los únicos enemigos que van ustedes a tener en México serán los gachupines, ¿no? Los propios paisanos que... Isto lévanos ao caso galego, decía antes, porque a inmigración galega estaba chegando a México desde moito antes de 1936, non era parangonable en cifras que iba a outros lugares de América, pero unha inmigración constante por goteos, como ten demostrado o Elixio Villaverde, que non podo deixar de mencionalo, porque a verdade é que lle debemos a él pois a obra fundamental sobre a inmigración galega en México. Ademais, tiven a sorte e ás veces a desgracia de ser a súa directora, non? De tese de doutoramento. Digo a desgracia porque Elixio era moito Elixio de Dios. Pero os seus traballos excelentes, non? De labor de arquivo, de entrada nas casas, de recopilación de documentación, etc., pois dan moito xogo, non? Bueno, desde aqueles, como el titulaba o seu libro, Pioneiros na corrente do Golfo, non? Que era a primeira parte da súa tese de doutoramento, que eran un número relativamente reducido, que tiñan un nivel escaso de instrucción un pouquiño máis alta porque o que acadaran en México, que adicábanse ao comercio, que tiñan unha feble estructura asociativa, non eran como os galegos do Río da Plata, como os galegos de Cuba. En ese sentido, decantáronse claramente pola causa franquista, ao punto, e non só os residentes galegos, senón os españois en xeral, económicos, da migración económica, chamaban pexorativamente refugachos aos refuxiados que chegaban. Estes refugachos é un xogo entre refu de refuxiado e gacho de gachupín, o sea que no termo estaban todos os tintes pexorativos máis, en fin, xuntos, non? Para demostrar precisamente ese desprecio, non? A luz dos datos existentes, sabemos que a México chegou unha representación galega de moi altísimo nivel, científicos, músicos, como acabamos de escoitar, escritores, xornalistas, mestres, arquitectos, economistas, profesionais de todo tipo, ademais de políticos, sindicalistas, militares e, evidentemente, unha chea de xente de profesións e oficios variarios sen nomes, porque, claro, non pasan, digamos, non deixan a pegada que os famosos por algunha razón, non? Segundo o Registro Nacional de Extranjeros, na primeira mitade da década dos 40 había 300 galegos documentados, por decir así, o sea, con certa precisión pola súa procedencia, sumados aos inmigrantes económicos, e aquí temos de sempre pois un debate, que chegan nos primeiros 40 inmigrantes económicos ou políticos disfrazados de inmigrantes económicos, precisamente pola situación tan difícil, non? De ese momento, non?
A convivencia entre exiliados e migrantes, a medida que vai pasando o tempo, vaise limando. Non? O propio Ramón Esturao decía ellos eran moi franquistas e nosotros antifranquistas, pero no quedó otra, fuimos caminando, fuimos conociéndonos y vino la amistad que terminó primando por encima de lo político y así algunos de ellos empezaron a emplearnos, cuestión también desde un punto de vista práctico, ¿no? Emplearse pois nos comercios, nas empresas que xa tiñan outros galegos, é dicir, relacións de paixanaxe que sempre caracterizaron as nosas migracións e outras, non? Houbo personaxes relevantes, indudablemente, xa foron mencionados aquí, Carlos Velo, Demetrio e Ángel Bilbatúa, que ademais foron importantes no cine mexicano, os tres, non? Alejandro Otero, que fora rector na Universidade de Granada, os Viqueira, López Durá, que tamén foi aquí, e Carlos Tomé Alonso, que non tal, como dixo aquí. Eu, por eso, xa inmediatamente lle puxen un marco rojo para mencionarlo como é debido, non? Que era de Vilalba. Eu creí que era porque era o secretario do Grupo Galeguista en Barcelona, pero xa vexo que o título importante era que fose de Vilalba. Vale, así queda claro, non? Nos arquivos da CETARE, da filial mexicana do CERE, nos que traballou outra colega, Madalena Ordóñez, aparecen precisamente os expedientes de Ramón Cabanillas Álvarez, de Caridad Mateo, de o propio Ramón Esturao, de Xovita San Martín, en fin, que dan boa conta aqueles expedientes porque eles dirixían ao CETARE solicitudes de axuda. Mire usted que non teño un peso, que quero empezar, que quero comprar un bar algúns. Outros querían comprar comida directamente, porque era asunto de primeira necesidade, non? Como se lles contesta desde o CETARE, etc. Expedientes moi interesantísimos. No caso de Florencio, que como xa dixemos, xa dixo o seu biógrafo, non? Chegar a Veracruz no Ipanema en xullo do 39, recolles unhas cousas moi bonitas, no? Das cervezas que toman no porto, de como ven bailar danzón. A mí esa parte me parece encantadora, non? Vaise aos poucos días á capital mexicana, comeza a traballar no SERE, non ten dúbida que a súa experiencia do que foi falado aquí, non? De carácter administrativo, no que era organizar a saída, aquí tamén lle sirve para organizar a chegada dos outros, pero é pouco tempo que está aí, porque enseguida volve, eso fora en Toluca, non? Enseguida volve para a capital, donde traballa do que sale, vendedor de fertilizantes, de zapato fino, de muller, representante de laboratorio, que será o traballo que logo no ano 51 vai levar a Guadalajara, non? E como comentou tamén Ricardo, tiña unha tertulia prácticamente diaria. Isto comentaba a súa esposa Celia, diste no teu libro, por certo, mexicana, pero filla de emigrantes galegos, é dicir, que ele enamórase de unha dos vellos residentes, por decirlo así, co cual, pois estas cuestións de a veces rupturas tan drásticas hainas que matizar, non? Reuníanse en cafés típicos. Esturao ten unha memoria preciosa de como recorda as peñas dos cafés, que ademais di que as crean os exiliados en México, porque os mexicanos iban a cantinas, pero este tema da tertulia en el Venecia, no París, no Tupinamba, etc., fora cousa dos españois. Posiblemente a máis famosa foi el Café de Arana, esa magnífico texto de Otaola, non? Iban cada uns a un café, pois, segundo as tendencias políticas, segundo os puntos de conexión que tiñan, non?
iban tamén todos aos actos que organizaban, cando, como decía Esturao, cando falaban os catedráticos, non? Da grande cantidade de primeiras figuras académicas que chegaran a México, ou cando pasaba por aí Fernando de los Ríos ou calquer, en fin, personalidade española importante, non? De eses grupos tertulianos de corte galeguista, exclusivamente dos de corte galeguista, nacía, como foi dito tamén aquí, a revista Saudade, donde, claro, eso está visto xa, donde colaboraron exiliados galegos en México, exiliados noutros países de América e tamén do exilio interior. Recordabas antes a Pura Vázquez, etcétera, non? Que se foron incorporando. Iso xa está feito. O meu reto era, e comentei hai poucos días con Ricardo, pero non tiven tempo para afondar a falta de fontes, tes que botarme unha man, porque teño un montón de fíos, non? Que quero terminar de atar. O reto era saber si Florencio tivera relaciones exóxenas fora do estricto exilio galego e galeguista, ademais, senón con outros exiliados españoles e, sobre todo, con intelectuais mexicanos e con intelectuais por extensión latinoamericanos, que son os campos que a mí me interesan máis, non? Desde o meu punto de vista. E tamén é o mundo das hipótesis, non? Como falábamos hai un momento. Pero que creo que é novo e que é interesante, que é un fío polo que se pode tirar. En Saudade publicaron algúns personaxes fora do exilio, que non eran do exilio galego. Entre outros, Saudade tivo a honra de contar ca colaboración do gran polígrafo mexicano Alfonso Reyes, o que sospeita Ricardo que foi Florencio quen o traduxo ao galego. Eso necesariamente tivo que pasar por un trato entre eles, non? Cambio de texto, eu corrixo, modás, moquitas, etc. E claro, Alfonso Reyes non era calquera cousa. Alfonso Reyes fora un dos artífices da recepción dos intelectuais do exilio español pola Porta Grande. Nese mismo congreso de Morelia no que acabo de estar, recordo que os mexicanos, que tocábase moito o tema do exilio, os mexicanos cada vez que se mencionaba que Daniel Cosío Villegas, historiador e tamén importantísimo, e que fora diplomático en Lisboa e que axudara moito, pero non soportaban escoitar que na recepción dos exiliados fora a primeira batuta. Era don Alfonso, o sea, Alfonso Reyes en México é, bueno, unha figura paradigmática, trascendental, que por outra banda foi o primeiro intelectual en recoñecer a importancia da cultura económica, da cultura española no imaginario social mexicano, que isto non é fácil vindo de México, non? Claro, vivira en España, coñecera persoalmente a moitos destes emigrados, non? E ao final da súa vida un dos grandes capitais humanos cos que decía Reyes contar era precisamente con moitos destes exiliados, non? Reyes, xa estou a piques de rematar, vivira en España entre 1914 e 1924. Estivera integrado no servicio diplomático mexicano cando volveu a salir da desgracia na que el caera, porque el chega a Europa como un exiliado tamén, non? Co cual, el coñece o que é o desarraigo do exilio, non? E establece importantísimas redes intelectuais, por iso non é casualidade. Coñece personalmente a Zorín, a Ortega, a Juan Ramón Jiménez e a Valle. Por iso non é casualidade que o texto que publica en Saudade sea precisamente o recordo, o sea, o texto que Alfonso Reyes publica en Saudade sea o recordo dunha conferencia
de Valle Inclán, dada no Ateneo de Madrid, a que él asistira cando vivía en España, non? Claro, tirar de Reyes, que estaba en contacto con toda a intelectualidade española e con toda a intelectualidade mexicana, proporciona pistas tamén moi interesantes. Porque por máis que me matei, Ricardo, non se me ocurre donde coñeceu Florencio a Salvador Novo, si non fora por Reyes, non o sei, podería ser. Estas son menciono a Salvador Novo porque ademais é que non me encaixan nada. Novo é un escritor controvertido, é un intelectual controvertido por moitas razóns, non? Perteñecía a aquel grupo de vanguardia mexicana, los contemporáneos, que estaban agrupados baixo o mecenazgo de Antonieta Rivas Mercado. Si vostedes non saben quen é Antonieta Rivas Mercado, pero foron a México, a estatua del Ángel en el Paseo Reforma, a imaxe de arriba, precisamente feita polo seu pai, non? Como un homenaje ao centenario mexicano, e se non, recomendo vivamente para saber sobre Antonieta A la sombra del ángel, non? Unha magnífica novela que escribiu a súa nora deste personaje que, bueno, no que estaban os escritores, pero estaban tamén os Diego Riveras, as Fridas Kahlos e todo este ambiente fantástico de artistas que había en este momento en México. Así que Salvador Novo é un fío polo que pretendo tirar, e agradecería ver se hai pistas, igual que dese Horacio Quiñones, que tamén é un personaje en México controvertido e que mantivo trato con Florencio. Pero tamén publicaron en Saudade exiliados españoles como Millares Carlos. Florencio di en algún momento que ten unha grandísima admiración polo bibliógrafo canario, que tamén publica un texto chamado O Gran Galego, dedicado ao benedictino Feixóo e Montenegro do século XVIII, non? E que presumiblemente Agustín Millares, por isto que di Florencio, non? Tamén fora traducido polo propio Florencio, non? Bueno, habería que seguir por aí. Habería que ver tamén a relación con outros exiliados españoles desa publicación que foi mencionada aquí tamén, Ecuador 000, non? Donde publicaban Garfias, Cernuda, Juan Rejano, é dicir, pesos pesadísimos do exilio de outros lugares peninsulares, e tamén publicou Florencio, co cual tuvo que haber algún trato que é difícil de perseguir, pero que hai que apostar por. Eu creo que foi en Guadalajara donde os contactos de Florencio se fixeron máis exogámicos, digamos, fora de, sin que eso teña nada de malo, por suposto, non? Porque ali tamén é mostra de que o exilio español expandeuse por toda a xeografía mexicana, non? Ali tratou máis con o vasco da Ñoveitia, por exemplo, o militar de Huesca, Santa Liestra, Baillac, é dicir, coincidía que había xentes de outras procedencias e creo que estaba esturado ás veces en Guadalajara, pero pouco máis refírome por parte dos galegos, non? Bueno, en calquera caso, isto pois é unha aproximación, me refiro a esta última parte de tratar de facer, pois eso, o esforzo de saber con quen se relacionou, non? E que espero que estea máis completo se es que este asunto chega a publicarse, e pola miña parte nada máis, moitas gracias.